Hoxe están connosco sentados á mesa da área pública Pepe Arias e María Cadaval. Deste lado, moi boas. Hola, boas. Benvidos, moitas grazas. Deste outro lado, Carla Reyes e Pablo Acción. Hola, moi boas. Que tal? Benvidos tamén, con moitas ganas de comentar, porque efectivamente hai moitas cousas hoxe, moita chicha, non? Moita tea que cortar na mesa da área pública. Hoxe comezaba a 11ª legislatura da democracia ca Constitución, como dicíamos, das Cortes Xerais. O socialista Pachi López foi proclamado novo presidente do Congreso ao conseguir 130 votos fronte aos 71 da candidata de Podemos, Carolina Vescansa, na segunda votación que se celebrou na Cámara Baixa. A mesa do Congreso quedou constituída, como dicíamos, grazas a un pacto a 3 para PP, PSOE e Ciudadanos. Este acordo é unha resposta ao diálogo que demanda a sociedade, mentres que Podemos critica con dureza a decisión dos socialistas. Ese pacto lo que refleja es una amplia mayoría, resume lo que es el voto de muchos millones de españoles que además están de acuerdo en dos extremos fundamentales, en una España constitucional, la de la igualdad, la de los derechos en igualdad de todos los españoles, y en una política que busque que la recuperación se consolide. Bueno, yo creo que el acuerdo de ayer demuestra que somos capaces, que los partidos políticos somos capaces de administrar la complejidad o no que salgan de la decisión libre y soberana de la ciudadanía, ¿no? Yo creo que eso es lo más importante. Te diré, me decepciona mucho, Pedro, que hayas pactado con el Partido Popular. Creo que la gente que te votó no quería que te pusieras de acuerdo con el Partido Popular. Ojalá nos hubiéramos podido entender. Pero con nosotros, para estar con el PP, como has hecho hoy, no cuento. Creo que sería imprudente decir que anticipa algo, pero sí que demuestra una cosa muy simple, que es dialogando y hablando se entiende la gente. Y por tanto, que en este caso el diálogo, aunque ha costado un poquito de llegar a ese acuerdo, pues es posible, así que nada va a ser fácil. Pois aí quedaba o que dicían Soraya Sáez de Santa María, Micaela Navarro do Partido Socialista, Pablo Iglesias e Albert Rivera. Xa trasladou o debate á mesa sobre este acordo co que comeza a legislatura. Para Pablo Acción, que demostra? Bueno, demostra que alónxase o posible pacto entre PSOE e Podemos para a investidura, por unha banda, e por outra que o señor Iglesias, cando queda fora de xogo, cando non toca poder, pois ponse rabioso, e aí están as consecuencias, como por exemplo que está ameazando con que en Valencia podería retirar o seu apoio ao Partido Socialista para gobernar a comunidade. Ti crees que perde Podemos con este acordo? Non perde ninguén, é un acordo a tres bandas que parece o máis lóxico vendo o escenario que temos actual, non? A ver, por este lado da mesa, Pepe. No, a ver, eu penso que evidentemente quero dicir, ese nerviosismo a Pablo Iglesias eu realmente non o vexo. Quero dicir, eu penso que estamos diante dunha gran coalición encuberta. De feito, a presidencia do Congreso de Pachi Vázquez, unha persoa que... Pachi López. Pachi López, que xa... Esta semana todo o mundo... Perdón polo Pachi lapsus, Vázquez, no, Pachi López. pero bueno, unha persoa que xa en Euskadi aplicou ese tipo de alianzas, e eu penso que nese sentido o pacto de cabaleiros, que a mí me pareceume moi antigo, non? Moi de chamar o museo, do que falaba Albert Rivera, no sentido de condicionar se o presidente non era do Partido Socialista, pois que Pachi tiña que dimitir. Parece que ese acordo, bueno, pois xa fai augas, non? Porque entre eles non se poñen de acordo. A mí lembrame moito este tripartidismo armónico que Vázquez Montalbán chamaba na transición unha correlación de debilidades, porque realmente entre esas tres organizacións dubido moito que se poñan a poñer de acordo, a non ser que o PSOE se afunda, non? No sentido de apoiar explícitamente a Soraya Sáez de Santa María, que é o do que se está a falar. Bueno, nada que ver a análise que fai Pablo, a que fai Pepe. A ver a de María. Ben, eu creo que aquí a análise que podemos facer é unha análise case que dual. Estabades a falar do pacto a 3, pero Pedro Sánchez esta mañán insistía en dicir que o seu era un pacto a 2, non? Digamos que está, pero non está, ou quere manter certas distancias co Partido Popular. De feito, lle preguntaban directamente se apoiaría un goberno do PP con Mariano Rajoy. Non dixo que non, a que non apoiaría a un goberno do Partido Popular, o que si dixo explícitamente que non apoiaría un goberno con Mariano Rajoy á cabeza, non? Entón, por aí, sempre que falamos desa gran coalición, eu coido que se podrían albiscar algúns dos pactos encubertos que hai detrás da constitución desta mesa. E, por outro lado, PP non ve nerviosismo en Pablo Iglesias. Eu esta mañán vino moi nervioso, é dicir, estaba moi nervioso, estaba alterado, estaba incluso, se repasamos as distintas entrevistas que foi concedendo ás distintas cadeas de radio,
víamos que o nerviosismo era explícito, sobre todo porque non facía máis que repetir formuliñas e coletiñas que parece que está a preparar, bueno, en primeiro lugar, parece que sigue en campaña electoral, pero parece que está a preparar as posibles coletiñas para un adianto electoral, ¿no? Logo entramos nesa cuestión e logo falamos dos momentos das imaxes e das anécdotas, pero tamén dos xestos, non? Dos que Sí, eu coido que estaba nervioso, moi nervioso e además enfadado. Logo veremos tamén momentos de emoción, que logo comentaremos. A ver, esta primeira análise de Carla Reyes. Eu vou poñerme no caso dun cidadano común e corriente na súa casa que ve isto, ¿no? E como interpreta. A min pareceme que si hai un pacto entre tres, é un pacto entre tres. Sánchez non quere recoñecerlo porque está nese xogo de decirle que non constantemente o PP, pero é un pacto a tres bandas, obviamente, pero a xente que mira a retransmisión desta mañana, que vai pensar? Vai pensar que si pactan eses tres partidos para elexir, para poñerse de acordo na terceira autoridade do país, porque non deixa de ser a terceira autoridade do país, porque non vai pactar para elexir a primeira, a segunda, perdón, despois do rei, non? É dicir, cal é o motivo para que non haxa un pacto para elexir o presidente do goberno, non? Entón, creo que efectivamente abre a porta. Outra cousa é saber quen vai ser esa persoa, e outra cousa é saber como se vai formular ese pacto, pero eu entendo que neste momento ninguén quere ir a unas elecciones anticipadas, salvo Podemos que queda en este momento só, evidentemente, a pesares de que Sánchez insiste, Pablo Iglesias insiste en rexeitarlo, ¿no? Pablo, queres decir algo? Sí, te ves aí con ganas. Non, que se a Pepe parecelle mal, bueno, primeiro de pacto de cabaleiros, o mellor era un pacto de canallas, non sei que lle parecerá, con este pacto a 3, non sei que lle parecería un pacto a 8, non? Para gobernar o país, non para presidir a mesa do Congreso, sería moito máis... Bueno, pero a ver, aquí... Non se poden estar defendendo os pactos e o tempo demonizalos. Quería Podemos arrinconar o Partido Popular? Bueno, supoño que na mesa do Congreso, digo. É o que tería sentido, non? Evidentemente, o que non ten sentido é presentarse como alternativa ao Partido Popular e agora facer isto, porque non estamos falando dun pacto con luz e taquígrafos, estamos falando dunha cuestión que se negociou, que Mariano Rajoy explicou a súa dirección e que hoxe se estivo. Por que se estivo? Para non explicitar o apoio. Era como cando Santiago Carrillo lle dicía a Adolfo Suárez lle dicía a Santiago Carrillo, críticame un pouco, que senón isto dá moito cante, non? Pois é o mesmo. O resultado non foi tan malo, porque os pactos sempre teñen unha negociación previamente por debaixo da mesa, é dicir, que non ten ningún sentido chegar a peito descuberto e a ver o que sae da votación, porque do que se trata en realidade é de gobernar o país, e do que se debera tratar é de ter un programa de goberno que se poida consensuar e levar adiante. Iso non se está falando. A primeira das polémicas con cruzamento de opinións é a protagonizada polo líder de Ciudadanos, Albert Rivera, e o novo presidente do Congreso. Falaba desto hai un momento Pepe Arias. En declaracións a Onda Cero, Albert Rivera abría a posibilidade de que Pachi López renuncie ao posto se finalmente Pedro Sánchez consegue formar goberno. Me parece de sentido común que si hubiera un cambio o hubiera un gobierno finalmente del Partido Socialista se podría debatir sobre eso, precisamente porque el Partido Socialista tiene 90 escaños en la Cámara de 350 y parece lógico. Pero logo lle preguntaron a Pachi López e non, el non marcha. No creo que me parezca una exigencia incuestionable. No contemplo no dejar de ser presidente, ¿no? El non o contempla, pero debera, Carla Reyes, no caso de que se produza esa circunstancia. O que parece inaudito, dende logo, democráticamente, é que unha formación con 90 escanos que perdeu as eleccións goberne España e, ademais, presida o Congreso. É dicir, nestas circunstancias, efectivamente, parece non parece de recibo, non parece respetar a decisión das urnas, ¿no? É dicir, hai un partido que ten evidentemente unha maioría e que quedaría fora das dos institucións. A min pareceme que efectivamente non ten moito sentido, ¿no? Dito isto, que vai dicir Pachi López? Evidentemente, el está aí para facer toda a legislatura. Outra cousa é saber que esa negociación que lle permite estar aí a Pachi López ten unha factura. Creo que non coñecemos esa negociación que hai detrás e que debe haber
antes de hoxe, ¿no? É dicir, probablemente hai moito máis que descoñecemos neste momento. A mí todo me apunta a que efectivamente existe ese pacto a tres. É dicir, estáse a falar, ademais están a falar os propios protagonistas de que por primeira vez vai haber un presidente da Cámara que non vai a coincidir co presidente do goberno, non? Entonces xa nos fan entrever que haberá probablemente ou está en riba da mesa esa posibilidade de pacto, porque agora lembremos que ao que lle toca mover ficha é Mariano Rajoy, non? Como aquel que fixo unha oferta, Bueno, de entrada, o primeiro era constituir as mesas. Agora que están constituídas, explícitamente hai que poñer as cartas boca arriba e ver que é o que se pode facer e que é o que se pode negociar, non? Cales son realmente as opcións dese goberno futuro de España. Dicides as dúas que hai cousas que non sabemos, non? Agora que estamos na etapa da transparencia, non habería que abordar todo isto con dulce taquígrafos, que souberamos exactamente que o que se está a falar e a negociar. Pero a política, eu entendo que a política nunca será absolutamente transparente. Mas a política unha cousa é o que se di e despois outra realmente é o que se fai. Ese é un discurso absolutamente demagóxico desa nova política que supone esa transparencia, pero que no fondo, cando chega o momento, fan exactamente o mesmo. Unha cuestión é que as negociacións se fagan en streaming, que un delirio, e outra cousa que non saibamos se neste momento o Partido Socialista está disposto a gobernar o Estado co PP, con Ciudadanos. En ese sentido sí que demando transparencia. A mesma pregunta podemos facer a Pablo Iglesias, a ver con quen vai gobernar Pablo Iglesias. A ver que remata PP. De que o problema é que no PSOE existen varias almas. Por unha banda estivo a cuestión catalana, que evidentemente forzou un escenario de entendemento, quer decir, ese caos que era Cataluña parece que vai un pasiño por diante do Parlamento español, e despois a secretaria xeral do Partido Regionalista Andaluz, Susana Díaz, está impoñendo a súa liña e está presionando a Pedro Sánchez. Pedro Sánchez a semana pasada se entrevistaba cos socialistas portugueses precisamente para establecer esa liña dun goberno de esquerdas, e neste momento está sendo asediado e presionado. Entón veremos a ver onde queda o que aconteceu no Senado cedendo un posto dentro da mesa o Partido Nacionalista Vasco non é ninguna broma. Imos con esa cuestión, efectivamente. Quedaba constituído esta mañá o Congreso e tamén a Cámara Alta, o Senado. O presidente volve ser Pío García Escudero do Partido Popular. Houbo acordo entre populares e socialistas para a conformación da mesa cun posto do Partido Nacionalista Vasco, cas conseguintes queixas de Podemos, que reclamaba estar na mesa por ser o terceiro grupo máis grande, non? E dicía, bueno, falaba dun acordo entre trileiros que descoñecían, efectivamente cuestión da que estaba agora falando Pepe Arias. Neste lado da mesa, Carla, como se valora? Efectivamente, é un guiño que lle fai o PSOE e o PNV. Entendo que evidentemente o que está intentando negociar ou pactar ou chámese como se queira o voto favorable do PNV a unha posible hipotética investidura de Pedro Sánchez, ¿no? Esa lectura, non hai máis, creo, ¿no? Volvendo un pouco o enfado do señor Iglesias, para min e para María tamén é evidente, para moitos máis, está claro que Podemos perde o control na mesa do Congreso, non ten presencia na mesa do Senado. Importantísima a mesa do Congreso, por certo, porque é o filtro de todas as propostas. Pero, deixame rematar, non digo porque senón se me vai a especie, porque, claro, non se pode estar, o que é fabuloso de Podemos é que non se pode estar negociando como un grupo de 69, pero querer dividir o grupo en 4. E o tempo, cando perdes poder, montar un espectáculo, un numerito, como lle decía hoxe Rivera nunha emisora de radio, porque si estas son as novas formas de facer política, pois para iso que non veñan. Bueno, fala Pablo Acción dun tirapuxa que imos agora lembrar e comentar na mesa, un dos máis comentados na xornada de hoxe, que tiña lugar pouco antes de que comezase esa sesión constitutiva das Cortes. Os seus protagonistas, Pablo Iglesias e Albert Rivera, e o motivo o acordo precisamente para conformar a mesa do Congreso en que non participa Podemos. Coincidiron nun programa de radio que se facía nun bar moi popular xunto á Cámara Baixa, o bar Manolo. Pasou isto. No, nos preocupa que estéis más preocupados por tener 4 grupos parlamentarios que por trabajar. Eso sí que nos preocupa, que cuesta dinero y tiempo. Con el Partido Popular, eso es nueva política. La nueva política no es hacer reproches, es llegar a acuerdos. Y por tanto yo te invito a que te sumes. Con el Partido de los Corruptos. Tranquilo, Pablo. Yo relajadísimo. Te veo muy enfadado. Yo te invito a que muy participes. Contento con el PP. Bueno, yo te invito a que participes de este gran acuerdo, que vamos a estar todos en la mesa. Nosotros con el PP no, Albert.
tranquilo, estás enfadado, vexote nervioso, bueno, que vos parece? A ver, eu penso que se vemos as imaxes fora da grabación, vemos unha... Bueno, quero dicir, estábase rindo, non? Eu penso que o que sí que é dramático é o feito de que, por exemplo, no noso país en Marea non teña grupo parlamentar, e unha cuestión é a cuestión económica, que aí poderíamos falar tamén do que se fixeron noutras legislaturas, de como se utilizaban os viaxes para os diputados, pero que está claro é que nestes espazos de confluencia non é todo Podemos. E entón, nese sentido, no caso galego, tendo 15% de votos en cada provincia, tendo máis de 5 deputados, realmente eu penso que a mesa estaría prevaricando. E veremos a ver... Son Podemos cando lle convén e cando non é, non? Non, é así o sistema acordeón. En Galiza votouse en Marea, que non era Podemos, non era só Podemos. Di Pablo Iglesias que buscará outras alternativas, non? Xa que non se poden constituir eses 4 grupos para que exista un grupo confederal de Podemos no que poidan expresarse os 4 voceiros. Bueno, parece que non se ve esta opción como moi clara. En realidade, no fondo, a Pablo Iglesias o que lle convén é esta solución. É dicir, él estaba apostando polos 4 grupos cando en realidade considera que o mellor para Podemos, para que non para que non fose así realmente, non? Entonces, todas estas concesións que está a facer agora mesmo está falando efectivamente para a súa parroquia, para os seus, pero eso non quere decir que o resultado final lle perxudique, senón máis ben todo o contrario. Entón, o discurso que está a vender é un discurso de cara á galería e para os seus, pero no fondo, digamos, esta solución beneficia a Podemos, non? A ver, Pepe. Bueno, eu non sei se lle beneficia ou non, o que é evidente cal foi o resultado. De feito, el cando suma e cando di cales son os seus diputados, está sumando a xente que forma parte das Mareas, está sumando. Entón, ou forma parte das Mareas ou forma parte de Podemos, pero dos dous sitios a vez non poden formar parte. Con esta decisión tamén hai outra hipótese que eu penso que é máis factible, que é de ter un grupo mixto enorme, non? Porque quero dicir, bueno, pois fagamos un grupo mixto e xa está. Bueno, pero iso é bastante irregular. Vai pasar como no Parlamento Galego, que vai engordando o grupo mixto. Pero eso falamos despois. Creo que non son exemplos idénticos. O que vai acontecer é que vai haber un grupo parlamentar, o grupo de Marea, que non vai a ter tempo para falar, que non vai a ter disposición de estar en diferentes comisións. Eso é o que vai acontecer, que non vai a ter esa autonomía política. Logo a cuestión económica, eso podemos valorarlo. Eso podemos valorarlo. Unha cuestión que non ten nada que ver. Negocie como grupo compacto de 69 deputados e logo resulta que non, que só había presencia pero que non era o mesmo grupo. Eso é o que non ten sentido nin precedentes na historia nosa da nosa democracia. Eu penso que o que ten sentido é que se mire o Estado dentro dunha perspectiva plurinacional, que é o que acontece en Valencia, como distintos. Pero que son Compromís de Valencia, ou son Marea de Galicia. Eu non coñezo o acordo xurídico de En Común Podem e de Compromís Podem. Coñezo de En Marea. O de En Marea, os deputados non son nin de Podemos, nin de Anova, nin de Esquerda Unida, son da coalición, que ten forma xurídica propia. Entón, eu penso que nese sentido a mesa está prevaricando. Xa está posta en dúbida por lo secretario xeral de Podemos aquí en Galicia. Quero decir, a ver, hai que asumir o custe, a fractura que ten de facer coalicións, de facer conglomerados deste xeito, que son... Non son, pero vamos a ver, non lle podes chamar conglomerado a segunda forza política nestes momentos en Galicia. É alucinante. Ti me vas a decir que acaso non é unha coalición en Marea? Acaso é un partido político, unha formación única, con única autoridade política e con unha sola ideoloxía? Acaso é verdade eso? Pero que iso non acontece nin no PP, nin no PSOE, nin ninguna organización. Está suxeito, evidentemente, o tratamento de coalición. Sinto moito, pero quero decir que o que non podes facer é actuar como se foras unha formación política única e exclusiva e, por outra banda, reconocer que non o eres. É dicir, o secretario xeral do Podemos aquí, que está a decir? Está a decir que non, que cabe a posibilidade de que nas autonómicas cada un vaya Pablo Iglesias dixo o contrario, entón, bueno. Logo falamos tamén dese. Xa veremos o que pasa con Podemos, porque se aparece que hai tensións internas e hoxe mesmo pola mañá se evidenciaban nesa configuración da propia mesa, non? Entón, eu coido que a legislatura non vai a ser doada de chegar a ser. Bueno, unha vez constituídas as Cortes, queda precisamente formar goberno, non? E aí está o complicado. Mariano Rajoy insistía esta mañá nun pacto de 3 entre o Partido Popular, o Partido Socialista e Ciudadanos. Cree que xeraría seguridade económica dentro e fora do país e que responde o que pediu a xente nas urnas. Bueno, pois cada un pouco insistindo na posición que xa expresou, non? Ciudadanos, pois que está disposto a apoiar un goberno en minoría, sempre dende a oposición, que non pactará nunca con formacións independentistas,
Socialistas e Pedro Sánchez, bueno, pues que buscará ese acordo a tres con Ciudadanos e con Podemos, que tamén aparentemente está moi lonxe. Bueno, tal e como están as cousas, Carla Reyes, non a que? No, creo que esa insistencia de Pedro Sánchez é ben curiosa, ¿no? A min pareceme que Pedro Sánchez va a facer todo o posible por lograr ese ensoñado pacto con Podemos, ¿no? Xa non tanto por o propio partido o que el representa, sino por el mismo, ¿no? Creo que realmente o futuro político de Pedro Sánchez está absolutamente vinculado a ese posible pacto. Pero está claro que día tras día Pablo Iglesias lle dice que non, e non solamente lle dice que non, sino que hai máis motivos aínda para dicirlle que non, porque antes era a liña vermella do referéndum e hoxe hai a liña vermella do referéndum, pero hoxe chamáballe traidor directamente, non? É dicir, a liña vermella do que acabamos de falar, da imposibilidade de crear 4 grupos de representación para Podemos, pois é unha nova barreira para ese pacto multipartito, non? A min o que me parece que o que está a facer, digamos que o último esforzo para intentar evitar que se convoquen eleccións é Mariano Rajoy, que pon sobre a mesa un máximo común denominador que serían os principios constitucionais e a unidade de España, que deberían defender PSOE e Ciudadanos, e pon en riba da mesa, ademais desas reformas, algunhas delas novidosas, como afondar no tema da corrupción, o crecemento sostible, a reorganización institucional, que non tiña prevista, por certo, fórmulas para poder facelo. É dicir, non ten por que ser un pacto a tres, pode ser un goberno en minoría con apoio parlamentario, un programa concertado, en calquera caso, moi probablemente, de darse esa circunstancia, un prazo fixado ou concertado. É dicir, sería un goberno de transición para executar esas reformas e Rajoy actuaría como brazo executor desas reformas. Imos lembrar as palabras de Rajoy nese sentido, falando dese posible acordo de goberno. Han cambiado las cosas y lo peor que puede hacer un dirigente político es no darse cuenta de lo que dice la gente y de lo que pide la gente. Y lo que se nos está pidiendo ahora es grandes acuerdos sobre los grandes temas, formar un gobierno y que dure los 4 años. María Pepe, a ver, eu penso que, bueno, un pouco as liñas cardinais dese acordo as puña fai 2 días Juan Luis Cebrián no País, nun artigo extenso onde desenvolvía, bueno, esas liñas. Eu penso que unha clave... Mira como rimaría. Unha clave... Me fai moita gracia. Unha clave do que vai acontecer ten que ver con Cataluña, eso é evidente, non? Esa cerrazón que se está a dar ten que ver que a investidura que vimos estes días, e despois eu penso que hai unha clave da que non se está a falar, que é a clave europea. Eu penso que o mellor que poderíamos facer para saber o que vai acontecer con estes 3 partidos, non? Este tripartidismo armónico, pois é falar con Angela Merkel e ver, en fin, cales son as políticas que dende Bruselas se queren impulsar e cales son os recortes que se queren aplicar. Eu penso que esa clave europea é a que condiciona que haxe este acordo que un acordo amorfo. Por certo, que o do presidente da mesa do Congreso é un xesto, é un paso nese sentido. En calquera momento que non se move, María. As políticas europeas son ben coñecidas, non precisamos que se pronuncie a señora Merkel porque xa coñecemos. Eu coido que especular... Non, hai que preguntarlle as cifras, que sabe moito de políticas europeas. Que especular sobre o futuro goberno é gratuito, é unha ensinanza clara, foi o que pasou, o que ocorreu en Cataluña. Se ben é certo que a min pareceme que a Constitución da mesa de hoxe é unha evidencia que, aínda que se diga que non é un pacto a 3, sino un pacto a 2, casi que podíamos aplicar a propiedade transitiva, non? Pacta PP con Ciudadanos, pacta PSOE con Ciudadanos, e pola propiedade transitiva podemos decir que é un pacto a 3. Ese pacto a 3 sustenta ese posible futuro goberno. Eu coido que... A propiedade transitiva que, María, lembra? Bueno, pois é isto de que... Verá moita xente que diga, de que fala esta muller? PP pacta con Ciudadanos, Ciudadanos pacta con PSOE, e entonces casi podemos albiscar que en realidad temos un pacto a 3, ¿no? Entonces, a mí pareceme que isto poderíase reproducir nun futuro goberno, e o que se ve hoxe é que Pablo Iglesias está descontento, estaba como gato panza arriba, e todas as consignas que tiña era a preparación das próximas eleccións, porque está en campaña. Dentro duns minutos seguimos falando de todo o que deixa a xornada, por exemplo, das imaxes